final del partido estabas un poco ahí cojeando, ¿te resentías? Nada, tuve un pequeño golpe, pero no es nada. ¿Y el resultado? Es algo, es importante. Hombre, tal y como se puso, pues sí, si al final un empate, pues nos vamos más o menos contentos, pero pienso que, sobre todo en la segunda parte, pues merecimos más y creo que merecimos pues, llevarnos la victoria. Foi demasiado gustoso, digamos, este partido en canto a tarxetas, sancións, un home menos. Ao final, con ese 0-1 parecía que casi se estaba dando xa por perdido. Como dices? Sí, a verdad que os árbitros están sacando moitas tarxetas, creo que estamos sufrindo demasiadas, creo que para o xente partido temos un par de sancionados. E sí que nese sentido, pois non sei, creo que están sacando moitas, están sacando a mão moi fácil, bueno, a ver se correximos eso nós tamén. Despois, en canto ao partido, pois, sí, despois é moi difícil, unha vez que nos marcaron a estrategia, pois na segunda parte, creo que non se acercaron prácticamente a portería, e ao final, pois, entre expulsión, pois foi un pouco a heroica, e sí que logramos o empate, dentro do que cabe, pois, máis ou menos contentos, visto como se puxo. Sentistedes vos hoxe un poquinho máis cómodos no terreno de xogo, quizáis do que vos estabades sentindo nas últimas xornadas, aquí en casa? Sí, penso que na primeira sí que foi bastante igualado, pero na segunda creo que levamos prácticamente todo o peso do partido, tivemos algunha ocasión. Penso que na segunda parte pues, merecimos gañar, pero bueno, ao final foi como foi, un empate que, bueno, dentro do que cabe non está mal. Tanto se falou esta semana do sistema, non sei se hoxe temos algo que decir estas críticas, hai algún resultado, veuse algún avance? Non, penso que este sistema se estábamos xogando ao longo da temporada, non creo que cambiara nada, así que creo que estamos medrando, a ver se seguimos neste camiño. Neste camiño ou incluso na casa un pouco mellor, non? Sí, digo a nivel colectivo neste camiño, na casa sí que temos que sacar moitos máis, temos que lograr os puntos de 3 en 3, porque ao final lograrlos fora da casa é complicado, ainda que os estemos acadando, en casa sí que hai que conseguir 3 en 3. E consíguese marcando, entrando o balón na portería, lógicamente eso parece que un pouco que está costando, non? Sí, penso que estamos tendo ocasións, pero non estamos moi finos, a ver se bueno, nas próximas jornadas estamos un poquinho máis acertados de cara a gol, pero bueno, mentras estemos traballando ben defensivamente todo o equipo, pois estando encaixando pouco, pois sin que vamos a seguir sacando puntos. Vale.